Bueno, boas noites. Vamos a comenzar esta sesión plenaria convocada para os efectos de segundo a orden do día seguinte. Punto número 1, a aprobación da ata da sesión de pleno extraordinario que tivo lugar o 9 de febreiro de 2022. Paso a palabra ao portavoz da agrupación de veciños. Ben, boa tarde. Antes de empezar, pois, dende o noso grupo quixéramonos sumar ao manifesto do Concello de Boqueixón polo Día Internacional da Muller, que se celebrou onte, e a pesar de que vamos a votar a favor da acta, pois reiteramos certas cuestións que dixemos na acta pasada e que nos extrañou que non viñeran recollidas na acta escrita de erros que tiña a acta anterior, o sea, anterior da anterior. Vale, perfecto. Pois, pero de todas formas reiterar de que hai bastantes cousas como a retirada dos bloques de formigón do campo da festa de Boqueixón, o arranxo pendente da estrada de Lavacolla, e a relación de viarios que se arranxaron o pasado verán, que non foron respostadas por escrito e que xa foron reiteradas nos últimos plenos e que volvemos a reiterar a ver se por reiteración nos mandan as respostas. Nada máis, grazas. Moitas gracias. Como ten agora a palabra o portavoz do Grupo do Popular. Boas noites por parte do Grupo Popular. Non temos nada máis que... Non temos ningunha alegación ou matización que presentar a acta do pleno do 9 de febreiro do 22. Entón procedemos a final, Xavier, vos era que os aprobamos entonces a ata anterior por unanimidade. Pois seguidamente pasamos aos parte de control, que sería toma de coñecemento da resolución da alcaldía editadas entre o 15 de xaneiro e o 28 de febreiro de 2022. A todos todos tuvemos a oportunidade de ver todas estas resolucións e decretos que se ditaron nese período. Si hai algunha cuestión que resolver, pois estaríamos aquí para respondelas. Despois, punto número 3, toma de razón do reparo de legalidade da Secretaría de Intervención Municipal ditadas entre o 15 de xaneiro e o 28 de febreiro de 2022. Acompáñase unha certificación negativa de reparo de legalidade de Secretaría de Intervención, o cal supónse que non houve ningún reparo nese período de tempo. Punto número 4, toma de razón do informe da Secretaría de Intervención de 6 de marzo de 2022 sobre resolucións da alcaldía contrarias ao reparo de legalidade, así como o resumo das anomalías detectadas en materia de ingresos durante o exercicio de 2021. No ano 2021 creo que como sabedes todos, en todo o exercicio dous reparos de Secretaría de Intervención, e os dous tuveron digamos a razón na seguinte, que se iniciou a trámite de contratación de dúas obras que polo período de tempo no que nos exixían a súa execución, pois non había, digamos, disponibilidade presupostaria para executalas. Entonces, contratáronse igual e despois se instou por parte da alcaldía a intervención a facer unha modificación de crédito para poder realizar as obras. Houve un reparo mentras non se fixe esa modificación presupostaria, pero unha vez que se fixe a modificación de crédito, pois xa había, digamos, xa había
crédito para poder financiar a parte correspondente ao Concello para esas dúas obras. En canto a conforme o informe de Secretaría, con respecto ás posibles anomalías en materia de ingresos, non consta na Secretaría de Intervención a existencia de anomalías en materia de ingresos durante o exercicio de 2021. E os informes do reparo foron remitidos ao Consello de Contas segundo era así obligatorio. Punto número 5. Toma de razón do informe da Secretaría de Intervención sobre o cumprimento dos prazos de pago establecido na Lei 15/2010 do 5 de xullo de modificación da Lei 3/2004 de 29 de decembro pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais referido ao exercicio 2021. Este municipio cumpre coa normativa en materia de morosidade, non resulta necesario remitir ao Estado a información prevista na orden esta do 7 de novembro pola que se modifica o artigo tal, que realmente que o Concello está cumprindo a normativa vixente en canto ao pago das nosas obrigas económicas conforme marca a lei. Punto número 6. Toma de razón do informe da Secretaría de Intervención sobre o período medio de pago a proveedores establecido no Análisis de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera referido ao exercicio de 2021. Según o informe consta a súa remisión en tempo e forma é que non hai, digamos, non sei, creo que había nun dos trimestres que se presentou o informe fora de plazo, realmente estáse cumprindo con toda a normativa vixente. Entón, agora sería xa o punto número 7, que son as mocións dos grupos políticos. Está presentada por registro unha moción do Grupo Popular do Concello de Boqueixón. Entón, o portavoz do Grupo Popular vai a pasar a lela ou a eso. Sí, como sabedes, hoxe tamén gardouse 5 minutos de silencio diante da Casa Consistorial con motivo dos tristes e graves acontecementos que están sucedendo en Ucrania e que non só lle afectan aos rusos e aos ucranianos, senón que lle está afectando a toda Europa e acabará afectándolle a todo o mundo. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular pois presentamos unha moción bastante xenérica que por suposto estamos abertos a negociarla ou ampliar no que consideren oportuno o grupo de veciños, pois para denunciar e condenar a todos os feitos que están a ocurrir en Ucrania, non? Nós realmente a nivel institucional pouco temos que decir ali do que está pasando, pouco temos que facer con respecto ao que está pasando ali a nivel logístico, pero sí que podemos facer moitas outras cousas con esta moción o que pretendemos é pois eso, facer unha declaración de intencións do que deberíamos ou poderíamos facer según vayan transcorrendo os acontecementos. O 24 de febreiro de 2022, Rusia invadiu Ucrania, nación soberana e independente cuxa integridade territorial non é negociable. Rusia invadiu Ucrania infringindo todas as normas do dereito internacional e aínda que Vladimir Putin trate de xustificar este ataque en inexistentes dereitos históricos, este ataque é totalmente injustificado e ilegal. Este ataque non é só un ataque a unha nación soberana, feito que é suficientemente grave en sí mesmo, senón que supón unha amenaza á estabilidade e seguridade de Europa, así como ao concepto mesmo de democracia e a orde internacional. Proposta de acordos. Primeiro, denunciar e condenar
de maneira firme e explícita a invasión de Ucrania por parte de Rusia e o emprego da forza contra un país soberano. Reafirmar o respecto ao dereito que asiste a todas as nacións de reservar a súa integridade territorial sin que poida ser socavada por razón de proximidade xeográfica, afinidade étnica ou lingüística. Expresaron máis firme compromiso do Concello de Boqueixón coa defensa dos principios da democracia, o Estado de Dereito e a protección dos dereitos fundamentais contemplados no preámbulo do Tratado da Constitución da Alianza do Atlántico Norte e no da Constitución Europea. Respaldar as actuacións do Goberno de España xunto coas da OTAN e a Unión Europea para poñer fin o antes posible á situación que se está a vivir en Ucrania, expresar o noso apoio e solidariedade a Ucrania e ao povo ucraniano e poñer a disposición os medios materiais, persoais e técnicos do Concello de Boqueixón para canalizar as posibles axudas ao povo ucraniano e facilitar os proxectos de acollida de refugiados que poidan recalar en Boqueixón. Bueno, é dicir, o que quería dicir antes, que creo que non me expresei ben, é que a nivel político, como institución, ou a nivel político, como políticamente non temos voz nin voto neste conflicto, sí que podemos facer moitas outras cousas. E é un pouco que queremos deixar de manifesto, ou poñer de manifesto con esta moción. Bueno, sepades que o Concello creou un rexistro para que todas aquelas familias que crean que poden ser familias de acollida ou que dispoñen dun, digamos, dun fogar no que poden ser acollidas os refugiados, pois no momento en que está creado este rexistro, no que iremos pasando información a FEGAMP, que é a que nos vai a servir de intermediario para que sea que xunto ao Goberno do Estado para que conten con estes lugares de acollida para os refugiados que poidan vir para aquí, para España. Portavoz de veciños. Nos vamos a dar apoio á moción, porque creemos que nesta situación é moitísimo máis importante o que nos une que a pequenas diferencias que poidamos ter entre as orixes e demais. Entón, o que sí que queremos é pois instar ao Concello de Boqueixón pois a que coordine un pouco pois toda esa axuda que está xurdindo desde a sociedade civil de distintos colectivos, non deste Concello, pero si de concellos limítrofes, que coordine un pouco esa como se chama, solidariedade ao fin de que poida, e máis, bueno, de que se poidan poñer medios, recursos adecuados, vivendas e demais, pois aos ucraínos que poidan acollerse temporalmente no noso concello. Parecenos moi interesante eso, pois incidir moito na axuda que poidan, na axuda humanitaria que temos a obriga de prestar a este pobo. Por parte de algunhas persoas estou a ver se podía fazer aquí campañas de recollida de distintos enseres, alimentos e todo eso. Sin embargo, por parte de outros organismos, digamos, destas entidades, organismos que atenden na fronteira de Polonia aos refugiados ucranianos, din que prefieren, é máis factible, máis, digamos, máis rápida, se hai algún tipo de colaboración sea económica, pero non tanto material, porque realmente o problema de ter que transportar todo ese tipo de enseres de aquí para lá dificulta moitísimo ao que é a poder poñer usar estes alimentos ou estes enseres rápido. Entonces, por parte de Cáritas, por parte da Cruz Roxa, por parte de moitos, pois están preferindo que se poden facer algún tipo de aportación que sea, digamos, sea máis grande ou sea máis pequena, aportacións económicas ás distintas campañas, ou sea, contas que están abertas para ese tipo de... Entón, por ese lado, por parte, vamos, decidín falando que era mellor non instar a recollida de alimentos aquí, digamos, en Boqueixón por línea de protección civil ou un local aquí para recoller ese tipo de cosas, porque ao final recollexos aquí, transportalos a Santiago ou a entidade que sea, pois
mandalo para lá, realmente eso creo que é o que moitas veces provoca que tarde tanto en chegar as axudas a esos sitios. Entonces, eu por parte de, o sea, por o que entendín que era máis fácil este tipo de axudas, e así os transmitín a todas estas entidades, el grupo de xente que estaba que me preguntou por este tipo de cousas. Por eso que neste caso que sí que se podía pois facilitar números de conta de distintos organismos a través das webs e redes sociais do Concello e canalizar un pouco porque a nos sí que nos chegou pois xente que está interesada ou que podría estar interesada no acollemento, pois saber un pouco cales son os requisitos e demais de acoller, o sea, toda a información. Xa sei que é unha carga se cadra en exceso para os servicios sociais, pero o Concello pois pode ter algunha xente dedicada a isto temporalmente. Así se está facendo, que vamos, hoxe estuvo toda a mañan a secretaria da alcaldía atendendo as chamadas que foi habendo interesándose por este tipo de inscripción no registro para a familia de acollida. Evidentemente, eu dalle toda a información que temos nós explicándolle como deberían ser, como iban a ser ese tipo de acollidas, que obrigas ten a familia acollidora, porque moita xente pensa que a chegar que che veñen a xente de tal e podela poñer, pois eso, acoller así, pero que che poña como unha chacha na túa casa, non, vamos a ver, realmente a xente que ven acollida poderá colaborar como todo nunha casa, como calquera familia, pero non é unha persona que penche por aí e ter digamos, unha chacha para atender as labores da casa. Entón, realmente, por eso, se cois unha familia, pois tes a colaborar ca súa alimentación, a nivel sanitario, se hai que leválos ao médico deles, pois tamén leválos, pero eso o que é a carga sanitaria, o coste sería a cargo, digamos, neste caso da Xunta, e tamén a cousa que sí, que hai unhas obrigas, pero tamén hai unha serie de cousas que todos debemos cumprir cando facemos este tipo de acollemento. Bueno, entón, alguna cousa máis que decir, sabes? Pois, procedemos á votación, creo que todo a favor, perdón. Votos a favor? Aprobase por unanimidade. Creo que non había máis mocións, entón pasamos ao turno de rogos e preguntas. Eu vou a facer unha sola, se me permite, como estamos xa no mes de marzo, pois agradecería se nos pudera enviar ao correo electrónico a relación de pagos e ingresos do ano 2021, para ir botándolle un ollo, porque despois cóllenos o toro sempre cando aprobemos a conta xeral. E como supoño que estará a punto de salir a liquidación a final de mes, pois xa debe, o que son as relacións supoño que estarán, se non las poden enviar, e máis a relación das cantidades das nóminas. Para ir botándolle un ollo a... Exacto, sí. Están aquí as dúas persoas que teñen que facer eso. Bueno, si, paso xa un correo para que o teñades cando vos acorde. Non é que teña que ser hoxe, nin mañán, nin tal. Digo que se nos pode pasar, porque é moito tocho e no mes de maio, a finales de maio, ou principios de xuño, supoño que se aprobará, entonces para ter un pouco de tempo para ir mirando todo isto. E despois outra das cuestións máis logísticas é se é posible que nos manden as actas da Xunta de Goberno, igual que se nos estaba mandando sempre, porque non as recibimos nos últimos anos. Non sabemos se hai moitas veces Xunta de Goberno ou non, e antes era matemático, os 2-3 días de celebrar a Xunta enviábansenos por correo. A veces recibimos, si temos recibido un par delas, pero hai moito tempo que non as recibimos, ou eu polo menos. Non sei se o Mari Carmen, Iván ou Ángela... Creo que o ano pasado sí que recibimos dúas ocasións, pero despois como se non houbera xa...
Si iso pasa co pleno tamén, é por algo. Que neste sí chegou a acta do pleno coa convocatoria. Neste no anterior creo que sí, pero normalmente sempre nos chegan o día despois a acta. O correo da Diputación dos... A mí chegame xusto no momento de mandala. Pois a nos cheganos ao día seguinte de celebrarse A mí o... chegame a acta tanto da Xunta de Goberno como do pleno. Por iso pensei Sí. que estaba recibindo unha paramos a Diputación para... Desta volta sí a recibimos. E eu creo que no pleno de febreiro ou no de xaneiro, non sei en cal dos dous, sí, pero normalmente sempre é despois, cando recibimos a acta anterior. Eu nada máis, pero creo que había Iván debe ter algunha cousa. E Ángela. Quen vai? Ángela, se queres sigue ti e despois Carmen, despois eu. Como queiras, dá igual. Nada, dúas preguntas moi fáciles de contestar. Sei que fai tempo se falara de abrir o wifi dos locales sociales para que poderan usar a población de Boqueixón. Non sei se isto se fixo ao final. Non se fixo. Pois Pero pero sí que se falara, non? Sí que se falaron, pero non sei, ahora mesmo non che podo decir por que razón non se fixo, si cal era o problema. Pero miro a ver que si é factible. Alcalde, se me permites intervir. Sí. Bueno, eu non son consciente de que se falara de abrir os wifis dos locales sociales, pero a empresa que leva o mantemento informático do Concello tivo que pechar o wifi que había na planta alta do Concello. Había unha rede wifi que a xente cando viña ao Concello dábase a contraseña, e despois o que sucedeu foi que moita xente viña, aparcaba o coche diante do Concello, conectábase, hasta aí ningún problema. Que pasou? Pois que a Diputación da Coruña avisounos que a Diputación da Coruña tamén leva parte da internet do Concello, avisounos que estaba facendo un uso fraudulento da rede wifi, e que iso pois conlevaba bastantes riscos para a seguridade informática do Concello, e optouse por pechala. Non sei se foi eso tamén a razón pola que se pecharon ou pola que xa non se chegaron a abrir as redes wifis dos locales sociais. No, creo que non foi esa razón. Eu sí que sei que Falar de eso. Eu creo que non é a razón. A razón supoño que será que hasta agora tampouco creo que a wifi dos locales tampouco non dá para moito. Entonces penso que ao mesmo posiblemente agora que temos por exemplo no Esteo creo que xa está o sea, está aí fibra. Non sei, tamén é no único local no que pode haber algo de internet é no del Esteo. Nosotros non hai ningún local que teña, non sei, Campo Rapado, pero creo que non. Nosotros non hai digamos teléfono, non hai liña de teléfono, non hai nin fibra nin do outro lado. Entonces, no del Esteo sería factible, porque agora temos temos esta fibra de R posta, sería posiblemente abrir o sea, que todo o mundo, a xente que se chega por aí que poida usar esa fibra. Será máis rápida ou máis lenta, pero posiblemente se poida abrir. Podemos falar cos de Compostela Digital, porque según tamén leva un mantemento ali, entón se o podemos facer, pois habrá que facelo e darlle a contraseña aos usuarios que poden usar, que está por ali por o Estedo. Vale. E a outra pregunta é que pensan facer ca ponte de Quián, porque despois dun mes está bastante deteriorada. Nós en principio xa reclamamos a que tiñemos que reclamar, que somos os que fixeron a ponte. Entonces, eu sei que o lunes, non, o mércores de Cinza. O mércores de Cinza estuvo aí a empresa que fixo o que é o aglomerado para, máis neste caso o encargado de Trasa,
para poñerse xa a vir ca maquinaria e facer o traballo. Para que tamén agora chovendo así tampouco non van a facer, pero sí que teñen que facelo. Xa tuveron, porque aparte xa a semana seguinte de haber, digamos, aberto a tal, xa se veía que aquilo iba a estropear. Eu se enviei fotos de eso na semana seguinte, o sea, 15 días antes de ver o que o realmente un borato. Entón, xa tan sobre informados, entonces teñen que vir a arranxalo, sí, porque non nos vamos a arranxar nós. Entón, Xa. a obra ten que ter unha garantía, entonces eso teñen que solucionalo e deixalo ben solucionado, non facer unha chapuza e despois volver dentro outra chapuza e cando se acaba a garantía despois que o arregle o Concello, non, teñen que dar arreglado dunha vez para todas, podemos ser xa agora. Eu prefiro case esperar que o tempo compoña un pouquiño e que o fagan ben, porque prefiro que pasen uns días e despois que fagan ben o traballo, porque se fan agora chovendo, pois tampouco non é unha solución. Vale, pois pola miña parte nada máis. Moitas gracias. Vamos. Vale, pois entonces vou facer eu aquí un rogo, máis ben. Chegaron nos queixas sobre a limpeza da ruta dos pescadores, que está intransitable, con restos de árbores, os camiños bastante destrozados. Carmen, é que non sou eu unha parte. É que non se escoita ben, Carmen. Se queres fago as miñas e despois segues ti. Vale, pois fago as miñas entón. Boas noites a todos. Ben, vou a comezar a preguntar por algo que creemos dentro do noso grupo que é fundamental, é básico, de feito foi unha proposta ou unha iniciativa levada a cabo entre o BNK de Vedra e o noso grupo, é polo centro de día, non? O centro de día no pleno de xaneiro, creo recordar, o señor alcalde díxonos que xa existía un borrador e que o custe total que se aproximaba máis ou menos aos 2,5 millóns de euros. E que estaban pendentes da financiación entre os concellos, Xunta, os fondos Next Generation. Temos algún avance máis neste senso? Creo que saiu esta semana unha convocatoria da Xunta para este tipo de infraestructuras municipais ou supramunicipais na pasta na que están sacando que non nos chega nin para a mitad, entonces temos que mirar por outro lado, o sea, por outro lado non, porque o que nos dixeron na reunión que tivemos é que íbamos a ter máis dinheiro que ese, entonces esperamos que ahora que se abriu a convocatoria, pois a ver se hai forma de sacar fondos do outro lado, porque se nos dan a mitade, a outra mitade hai que venir entre os dous concellos, entón creo que faise un pouquinho grande, 1.300.000 euros para os dous concellos. Pero iso dos fondos de Carmen, fala un pouco no micrófono, que non oigo. Todo ben? Vamos pasar. Espera, que está sen apagar. Agora sí. Ben, iso é por o que respecta a Xunta, pero eu entendo que o Estado ou a Deputación incluso poderá aportar, non? Por poderían aportar todos, claro que sí, pero a ver, en principio os fondos nestos nesta convocatoria que fai a Xunta non nos chega, entón evidentemente vamos a pedir petar en todas as portas posibles para conseguir a financiación suficiente para non ter que lles costen nada, o sea, o mínimo posible aos veciños de Boqueixón e de Vedra. Ben, e outra cuestión máis, o borrador pódenolo pasar
como Eh, os proxectos eu nos... creo que algúns membros daqui da corporación xa o viron. Vou preguntar si mañá me autorizan, escaneo todo e o paso a todo o mundo, para que todo o mundo vexa o teña, digamos, nun PDF todo o que é todo o proxecto. Pero claro, do momento o proxecto está, non, é un proxecto, digamos, privado, non privado, senón que está sin sair a luz pública. Entón, se mañá me din o do Concello de Vedra que sí que se pode xa enseñar, digamos, que unha cosa é velo aquí no Concello, porque teño un papel, e outra cosa se o podo escanear e pasárvolo a todos. Entón, se o podo fazer, pois xa, se falta mañá xa vos lo paso. A ver, eu digo máis que nada para que supoño que será un proxecto pois pendente de que se modifiquen certas cousas para que os distintos grupos, tanto sexan os de Vedra como os de Boqueixón, poidan aportar as súas iniciativas, non? O proxecto vai estar aberto a posiblemente algumas modificacións, e sobre todo modificacións se non conseguimos máis financiación, seguramente habrá modificacións hacia a baixa para non ter que pagar tanto, pero bueno, eu non sei se o que os grupos da oposición de Vedra se lles recibiron copia ou se viron o proxecto. Eu nisso sí que non estou enterado, non preguntei tampouco, non sei. Entón, neste penso caso, que sería interesante iso, que ese proxecto se presentase a todos os grupos, tanto os de Vedra como os de Boqueixón, para que cada un aportase os coñecementos que teña sobre o tema e as súas iniciativas, non? vale, pois eu todos mañá vai vir por aquí o alcalde de Vedra, mas, bueno, van vir o de Touro máis o do Pino por outra unha reunión que temos aí pendiente, e voulle comentar ao alcalde de Vedra si... Se queren aportar tamén os do Touro e os do Pino, tamén lle deixan. Perfecto, non, así xa, vale. Na que vai o do Pino, podelle dicir o da pista de Lavacolla, a ver se tamén aporta. Non, que aporte non, que arregle, non é aportar. Sí, Aí por eso digo, a ver se tamén aporta para o arranxo desa pista. Ben, outro tema, este xa máis de forma, na xanela do pasado mes, na páxina, na portada, púñase dentro do epígrafe aposta social, lese literalmente: dende a oposición xustificaron o seu voto en contra ao considerar que se trata dunhas contas continuistas e volveron a instar ao goberno local a incorporar máis partidas de apoio á poboación prexudicada pola pandemia da COVID-19. Ben, o desenvolvemento destes certo, a oposición votou en contra, é dicir, nós votamos en contra do pos máis referido a viais, non? Pero non dentro da aposta social, como se recolle aquí, polo tanto, é un erro. É dicir, está ben o desenvolvemento desta, pero non dentro do epígrafe aposta social. Veciños de Boqueixón sempre estivo a favor de... Entón, digamos, ese é un erro que pois habería que correxir nos vindeiros meses, non? Ben, outra cuestión tamén da xanela de fai un mes, na que se dicía que, bueno, Boqueixón reduciu nun 3,6% a produción de todo tipo de lixo e incrementaron nun 17% a reciclaxe dos residuos durante o pasado ano 2021. Vostede dicía que isto pois axuda a conservar o noso medio e aforran uns cartos a este concello que poden ser investidos na mellora doutros servizos. Ben, di que se aforran uns cartos, gustaríanos coñecer cantos cartos e na mellora de que servizos se van a empregar eses cartos, non? A ver, o que non che podo decir exactamente canto se aforra. A ver, si nós en vez de enviar, si cada vez enviamos menos refugallo que se recolle no contenedor verde para Sogama, enviamos cada vez máis refugallo que sea reciclable nos contenedores amarelos,
nós por o material que vai nos contenedores amarelos paganlle ao Concello unhas cantidades mensuais, digamos, según o número de toneladas. E nas que van no contenedor verde, nós pagamos a Sogama por ese material. Entón, se baixa o que nós enviamos por no contenedor verde e aumenta o que enviamos no contenedor amarelo, o lógico é que paguemos menos e cobremos máis. Esa é a diferencia. Entón, o que vamos a tratar de fazer con este diñeiro, con estes aforros é incrementar o número de contenedores amarelos que fan falta para poder, digamos, incrementar a recollida e evitar que cada vez reciclar máis e mandar a chamuscar menos refogallo. Entón, o que me está dicindo é que o aforro invístese en contenedores amarelos. Basicamente, unha parte dese aforro vai ir con ese destino, sí. Sábese cantos se poden comprar? Porque eu creo que vi unha resolución da alcaldía que se solicitou unha subvención para 161, non? Pero iso son verdes, son amarelos? 161? 161 contenedores, sí. Creo que estaban nas resolucións. Sí. Eses son dos marróns, dos de residuos, dos orgánicos, porque esa hora, con data 31 de decembro de 2023, hai que implantar tamén a recollida separada de orgánico. Entonces, temos que temos que incrementar o gasto na recollida, porque hai que fazer unha recollida separada de orgánico. Non é dicir, por unha parte, a Xunta cada vez vai non meter outro marrón que se chama o contenedor marrón, pero non é un contenedor marrón, é un marrón que non están metendo aos concellos por ter que asumir unha nova recollida, un novo servicio de recollida, o cal esperemos non ter que aumentarlle a taxa por esa recollida aos veciños. O que vamos a tratar de conseguir é que canto máis reciclemos no contenedor amarelo, pois baixemos o verde. A diferencia, pois, tamén habrá que metela a recollida do contenedor de orgánico. Nós, en principio, no orgánico corresponderíanos fazer esa recollida e levála a Silleda, que hai unha planta de transferencia. Entón, pois, temos que... Isto que é xunta do mesmo grupo, De que grupo? No, aquí nós somos de Boqueixón. Nós somos de Boqueixón. A ver, eu vexo ben, non, que as iniciativas de repoñer contenedores e tal, pero claro, vostede me dicía antes que os contenedores amarelos, canto máis, digamos, se recicle neses, máis lles pagan, entre aspas, non? Sí. Pero para isto é imprescindible telos. Claro, exactamente. Entón, nós, a ver, estes que se pediron tiñen que ser deses porque é digamos, uns fondos que destina a Xunta para ese tipo de residuos, solamente é especificamente para eso, non podíamos dedicalo a outro. Por outro lado, tamén solicitou a Xunta un camión para levar unha especie destes como punto limpo móvil, que se puidase para ir cada semana ou cada 2 ou 3 días instalar ese punto limpo móvil para recollida de outro tipo de recollida selectiva e irla levando polo Concello adiante polos distintos lugares e parroquias para ese tipo de recollida. Entón, ese punto limpo móvil se vaciaría no punto limpo de Sergude. E como vai funcionar? Vai ter uns días por certos puntos? Claro, exactamente. Teremos que ver en que sitios vamos a poñelo en cada lugar ou en cada parroquia para que os veciños vayan sabendo tal día deste vai estar aquí, que a xente pode levar esas pequenas cousas que non se deben meter no que é no verde ou no amarelo, e que teñan un sitio cercano para poder depositalo cada 15 días ou cada mes, que se poida ese contenedor que poida ir viaxando por todos os lugares. Iso hai que deixalo bastante claro, para que a xente sepa, por exemplo, por restos que facer cos restos de escombros, cas pilas, cos colchós, etcétera, para que a xente diga, neste punto, tal día, tal hora, vai pasar o
o punto limpo móvil para a recollida de residuos, non? Entonces a xente pois, que poida estar ali para dar, non? No, o punto lipomóvil o que faría sería quedaría, pois eso, o mío, pois dous días descargado, o sea, nunha zona que non estorbe por un determinado lugar, estaría 2 días aí, outro pois, sacaríase de aí e levaríase para outro lado, iría nun camión pois, desplazándose por non é se está aquí por media hora ou unha hora cada día, non, sería pois, de tal sitio vai estar pois un día ou 2 días, según que se vexa que vai como se vai a ir facendo a cosa, pois para despois logo despois ir movendo así ao largo de todo o concello. Ben, e a última cuestión xa pola miña parte, hoxe xa ven que non me repito. Ben, esta xa é na xanela deste mes, puña que avanzaban os traballos de roza e limpeza das pistas de monte. Creo que puñía en Sergude, Lamas, Vigo e Castrar, creo que eran as 4 parroquias, non? Que levaban feito. Teñen algún tipo de planificación nos próximos días? A ver, normalmente o que é o desbroce de pistas de monte non se está facendo todos os anos porque realmente non é, o sea, que o ideal sería facer todos os anos en todas as parroquias, sí, pero non se dá feito todos os anos en todas as parroquias, entonces estánse facendo, pois, por menos cada 2 anos sí que se está facendo. Entón, o ano pasado, o que é as pistas de monte, creo que se desbrozaron todas as pistas da zona de abaixo, e agora este ano empezouse por Sergude, Lamas, Vigo, Gastrar, e creo que está pendente agora, non sei se Loureda, e despois creo que a parte de abaixo se fixera todo o ano anterior. Entón, para o ano seguinte sería ao revés, empezaríase na zona de abaixo e esta quedaría para dentro de 2. Ese é o que está facendo co tema dos desbroces de monte. Claro, decir, o que quere dicir con isto é que non se fan as 14, senón que se fan as que no ano pre. Por exemplo, hai parroquias que son pequeniñas e teñen poucas pistas de monte, entón fanse rápido, pero depois hai moitas parroquias que teñen moitas pistas de monte e evidentemente leva moito máis tempo facelas. A Sergude, Lamas, Vigo ou Gastrar teñen moitas pistas, e agora falta Loureda que tamén ten moitas pistas de monte. Posiblemente vas a Ledesma ten moitas menos pistas de monte, vas a Donas non ten apenas pistas de monte, todo posiblemente no tempo que leve desbrozar das pistas de monte da zona de arriba é bastante máis que o que leva desbrozar as pistas de monte da zona de Pousade hacia abaixo, por exemplo. Vale, pois nada máis pola miña parte. Gracias e vos. A ver, fago entonces esta última pregunta. Chegaron nos queixas sobre a limpeza da ruta dos pescadores, que está intransitable con restos de árbores, e chamamos a atención para que se limpe, se non se fixo xa, e se vixile que se respeten os camiños, porque, a ver, agora vamos hacia o bo tempo e a verdade é que é unha ruta moi transitada. Eu pasei co coche de Protección Civil este luns, o luns pola mañán, por o coche que ven desde Sucira hasta Donas. O sea, evidentemente, non é dicir, ao mellor o meu coche particular, digamos, un coche de un turismo non o meto por ali. Evidentemente, porque non está, digamos, ben acondicionado, pero temos o compromiso de alto retorno de que esa pista, a pista que vai o que é sobre todo o cacho que máis estropeado está, que é o que vai de Sucira, desde a Cabella de Sucira hasta Donas, que vai quedar ben arranxado. Ali por a parte, o sea, ándase como calquera outro lado, pero non está, digamos, non está ben acondicionado para poder circular ben. E eles tamén lles interesa que este en boas condicións porque tamén o van a usar, digamos, para os seus vehículos, e el tractor, o sea, que realmente vai a quedar ben acondicionada esa pista para poder andar por ela. Vale, tamén se pode darlle outra vez un toquiño así para que se respeten os camiños, porque a veces a verdade é que os vehículos estos como a motos, quads e así, bueno, o de siempre, non a palabra o de siempre.
Sí, eso tamén dei outro día un toque ao novo capitán da Guardia Civil con destino Santiago, que a ver se podían ir dar algunhas voltas por aquí, aí nas zonas onde está habendo máis donde hai máis circulación dese tipo de vehículos para que realmente pois, que si poden ilos, digamos, ahuyentando un pouquiño, que vayan indo para outras zonas, pois, pois é o ideal. Vale. Vale, de acordo. Moi ben. Bueno, alguna cousa máis. Os que sodes, igual tedes algunhas propiedades aquí entre Boqueixón e a Granxa, sabedes que o día 20, cambiou ahora, o 23 e o 24 de marzo, vanse proceder a entregar os títulos de concentración no local social da Granxa, de 10 da mañán a 2 da tarde, 23 e 24 de marzo. E aquelas persoas que non poidan ir ou que non estén por aquí, poden facer hai un modelo de autorización na página web que sería cumplimentalo, unha fotocopia do DNI do titular da que enviarían o título de concentración e autorizar a persona que queira para poder recollelo ese día. Porque senón despois habría que irlos a recoller a Coruña, que sí que é unha lata. Nós insistimos que non o deixasen aquí no Concello para supos a xente viñese que podase recoller aquí, pero parece que non o poden facer. Mandeivos ao grupo o anuncio desta para se podedes a quen sepades que exactamente, sí, está notificando a referencia catastral das fincas. Sí, sí. Porque aparte ainda hai pouquinho tempo que empezaron que modificaron o catastro para que ti agora entrar en catastro no polígono 519 aquí de Boqueixón, que é onde están as fincas todas estas que entraron agora na concentración. Agora xa ves, se sabes que finca che correspondía, pois se sabes xa está situada con a nova cartografía. Claro. Sí, pois eso sí. Habrá que ser máis sin tempo que fagan a entrega deses títulos, pero bueno. Sí, claro. Non sei de cando... No. Bueno, pois moitas gracias a todos. Tedes aquí un libro para recoller de Calladita non eres máis bonita, un libro que o Concello ten para todos nós. Entonces, Xavier se leva, si Maricano mañán se ves que vas por aquí, pois se che dou tamén un libro. Se queres que yo mande a Ángela, si pode vir por aquí, ou che mando por alguén, pois che mando. Iván igual. Vale? Venga. Vale. Hasta logo, boa noite. Boa noite.